Unha cervexa, unhas copas e uns amigos. Donde si no? No Cherokee. No polígono de Torneiros, ao lado do Foroiz. Cherokee con wifi, terraza, futbolín. De todo. Cafetería Cherokee. A túa, a miña, a de todos. Bueno, amigos, benvidos unha vez máis ao noso fútbol. En minuto 91 caliñamos por todos os campos de Vigo e comarcas. Seguimos de preto a Copa 2013, os juvenís. Tras estar no Carballo con ese Unión Deportivo Tíos 0, Riba del Ouro 1, pasaba o equipo tudense. Desplazámonos na xornada este sábado, 11 de maio, a instalacións de Santa Mariña en Cabral. E ao final dos 90 minutos empate a 2 tantos. Bo partido por ambos os conxuntos. Aquí hai máis dun xogador que seguro que pode estar xa nos equipos maiores. Seguro que hai mimbres de sobra para reforzar os equipos cara a vindeira tempada 2013-2014. Falalles Nel Fernández, minuto 91. Vamos a deixalos con amplo resumen deste partido, algún que outro gol e ante todo o marcador final dos penaltis a prol do equipo ponteariano do Cultural de Areas, que se clasifica para a vindeira ronda da Copa de Xuvenís. Así, con esta nosa sintonía e con estos marcadores da xornada que chegaron a nosa redacción dende a mañá, xa saben, o ascenso do Porriño de Xuvenís despois de acabar o empate en Arosa. De novo, un novo ascenso para Losara. Tamén estábamos pola mañá con ese título para os máis xóvenes, o equipo que adestra Chubi, o Pontellas, que se enfrontaba ao Cristo Victoria. Así que disfruten deste apasoainte Santa Mariña 2, Cultural de Areas 2. Pasa a penaltis, tras fallar 2 penaltis, o Santa Mariña pasa o cadro do Cultural de Areas. Noraboa, estaremos o próximo fin de semana noutro novo campo, seguindo a Copa de Xuvenís. Puerta en la esquina, DJ para la bocina, sí, todos llegan.
Lapicero Loco. En Torneiros, Lourambal 28. Material escolar, mochilas, libros de texto. Hasta un 10% de descuento en tu compra. Fotocopias, fax, recarga de móviles, encuadernaciones, digitalización de tus documentos, chuches, refrescos, helados. Lo tienes todo. Estamos en Lourambal 28, Torneiros. El Lapicero Loco. El Lapicero Loco. Ven a vernos. Torneiros, Lourambal 28.